Moi bo día, querida xantiña de Polo Mundo Adiante. Estamos no mes de abril e o mes de abril é o mes por excelencia para plantar todo o que nos dé a gana. E o que vou a facer hoxe é limpar os bancales, preparalos, o sea, porque hai cousas que me quedaron do inverno destes meses que xa non fan nada na terra, axeitar os bancales para empezar a plantar as cousas que son de verán. E as cousas de verán hai que plantar neste mes de abril. Así que, se queredes vir para ver como planto eu toda a miña horta de verán e como a organizo, invito-vos a pasar hasta a cociña. Este bancal de aquí, por exemplo, que xa o teño casi baleiro, estuve no usando todo o inverno, pero quédame por aquí un repolos, unhas coles que xa están greladas, e isto que vou facer é arrancar todo, e abonar e fertilizar a terra para despois traer o plantón novo. Este outro bancal tamén o teño que preparar, aquí teño sanorias, que sanorias sí que planto todo o ano, e indei de plantar outro talliño máis por aí. E o resto está xa medio vacío. Vou a recoller todo isto, a limpiar, a sanear, a arrancar estes puerros que quedaron aí. Así a todo, mirade, para aquí é unha terra que está moi ben, porque está moi soltiña. Pero aquí tuve plantadas cousas que acabaron cos fertilizantes da terra. Entón, hai na que volver a fertilizar, e abonar, e preparala para que estean unhas óptimas condicións para plantar as cousiñas do verán. E non só plantar cousas, porque abril é o mes perfecto para plantar, pero tamén para sementar, o sea, para botar sementes e ter as nosas propias plantas. Como unha especie de semilleiros, no que termos sempre un recurso para poder seguir plantando ao largo de todo o verán, e non só en abril. Gústame moito plantar escalonado, o sea, un pouco de todo e un moito de nada. Plantase unha duxia de lechugas, que son moitas, para mí son moitas, pero unha duxia de lechugas, cando leves collidas e colleitadas 4 ou 5, está guai que teñas un sitio no que teñas sementadas máis plantas para poder sustituílas e seguir plantando, porque eu sempre recomendo plantar o que se vai a comer, e na cantidad na que a vayas a comer. Non vale de nada plantar moitísimos tomates se ao final tes que andar a tirar con eles ou a mirar a quen regalarlos porque che dan moito. Entón, pouquiñas plantas, as que vayas a comer e a necesitar, e así tes espacio para plantar outras cousas. Por exemplo, aquí a sombriña destas dúas coliflores, teño un semilleiro de lechugas. Estas se podían sacar para plantar no sitio onde vos digo que acabades de coller unha para comer, pois xa podedes plantar esta lechugiña no seu sitio. E así sempre tendes recursos. E no mismo semilleiro xa teño plantadas varios tipos delas e outras que están nascendo. Sempre escalonado. E quen di de ter un viveiro aí de lechugas para ter sempre á man, ao mismo amparo das coliflores, teño tamén aquí un pequeno sementeiro de puerros, que cando me vayan facendo falta ou teña por aí un huequiño, pois tamén quitos daqui e podo plantalo en calquera lado. Mismo aquí, ao ladiño destas lechugas, porque non lle vai a impedir o crecimento unhas das outras. E aquí xa pode ir genial. Procuramos que as raíces teñan o sitio suficiente para ir dereitiñas para baixo. Aí está.
así de fácil. Cando teñades un terreno que non estades usando no inverno, non? Por exemplo, pero sabedes que aí é onde vades a plantar agora en abril, para ter no verán tomates, pimentos, lechugas, cebolas, puerros, bueno, todo o que plantedes na vosa horta. Unha maneira de que ese terreno lle axudedes a que estea fértil é, cando non usedes, colledes un puñado de lentejas, sin pretensión de que nasan nin que deixen de nacer, e botades así un puñado de lentejas por riba, e deixadelas estar. É unha leguminosa, e como tal é capaz a captar o nitrógeno que hai no ambiente e atraelo para as súas raíces. E aquí se queda en unha especie de nódulos, como se foran unhas crochiñas que lle salen nas raíces, e fai como se fora unha reserva para ela, para a propia planta. Pero, si antes de que a planta o empece a consumir, cavamos e plantamos outras cousas, vamos a conseguir aproveitarnos das reservas desta planta para termos nitrógeno nese terreno para as nosas plantas. A cebola é algo que se pode plantar todo o ano se non hai heladas fuertes na túa zona, pero eu xa teño o ceboliño plantado. E isto vamos a limpar e a botarllo á composteira. Se o terreno está así como moi duro, moi pechado, non está de máis darlle unha cavadiña para o pala e deixala lixeiriña. Vouvos a dar un truco para optimizar espacio e aproveitalo genial todo o ano. Como vedes, aquí nesta esquiniña teño plantadas zanorias e xa están bonitas, xa están ben nacidas. Pero, como hai huecos nos que non hai, se movemos así un pouquiño a terra, nos huecos que non hai zanorias. E esta terra agora humedecémola e plantámoslle outra vez zanorias polos huecos. E así neste hueco sempre hai zanorias. Deste xeito non hai que usar outro espacio para plantar zanorias. En todos estes espacios poden vir zanorias novas. Como podedes ver, aquí hai unha patata que nasceu ela sola, que é unha patata aventureira, eu isto non a quito, porque na variedade tamén está o que a terra sexa máis fértil. E este allo debe de ser un allo, tampouco non o plantín, pero deixo aí. Bueno, pois aquí vamos agora, collemos a semente, vámola así, non moita porque se nacen moi mestas tampouco non se dan moi ben. Agora, para enterrala un pouquiño, pois fajolle así. E como as hai que regar para que as sementes estean húmedas e podan germinar, e vou aproveitar e voulle botar lixiviado de miñocas, da composteira de miñocas. Rebaixado con agua, xa sabedes a parte, unha de lixiviado desde agua. E aquí, todo a carón das fresas, vou a poñer tamén unha filiña de zanorias. E para facer o rego dereitiño, agora que teño así a terra ben blandiña, collo unha cana e poño así e apreto. E así se nos queda un rego ben feitiño e sempre está dereito. Aquí vou utilizar outro tipo de zanahoria, esta aquí é como roja, que tamén está moi rica. E tamén se pode sementar todo o ano, vedes? Así que xa se ve que é diferente a semilla. E con coidadiño, así que a punta dos dedos vamos a ir botando, non moita, vale? Para non ter que andar despois a min a radear non me gusta, porque ao querer arrancar unha arrancas outras. E con coidadiño tapamos que non teñan terra máis de 2 centímetros ou así, cheganlle ben.
Pois aquí estou unha semaniña despois, porque tiven que esperar porque houve un temporal e non vale a pena plantar cando vai a haber vento, frío e chuvia. É mellor esperar e alargalo unha semana máis ou dúas, ou as que faga falta. O importante é que as plantas que vamos a poñer para verán se planten cando o tempo estea máis suave, que non faga moito frío nin moito vento. Pero, bueno, aínda que nos poñamos a mediados de abril ou a finales, ou a primeiros de maio, a tempo bastante, porque as plantas de verán queren caloriño para medrar. E non vale de nada plantalas antes, porque as hai que coidar máis, hai nas que tratar máis, e se lle fai vento e chuvia, pois non van a crecer, van a facer como unha especie de hibernación, e vanse a quedar chiquitinas, e despois, como cando lle veña o calor que lle vai a costar arrancar, para volver outra vez a empezar a medrar. Hai que aportar á terra fertilizante e abono, pero, bueno, o máis importante é o fertilizante, porque posiblemente, bueno, xa vos teño falado de que as plantas necesitan macronutrientes e micronutrientes. Os macronutrientes, nitrógeno, fósforo e potasio, pode ser que a terra teña carencia deles porque, como é o que máis consumen as plantas, pódese acabar, agótase. Entón, hai o que volverá a aportar. Pero os micronutrientes, pois calcio, boro, magnesio, esas cousiñas que lle fan moitísima falta, pero en moi pequena cantidad, posiblemente xa as teñamos na terra. Pero, se non está a terra fertilizada e húmeda, a planta non será capaz de absorbelos. Entonces, por iso é tan importante fertilizar ben a terra, porque así poñémola preparada para que as plantas sean capaces de absorber todo o que xa posiblemente xa teña a terra. Para iso, o máis guai para aportarlle, o máis importante, é materia orgánica, isto é compost. Compost ou humus de miñoca, humus de lombriz. Pero o compost, desde logo, aquí xa vamos a estar asegurando ya a terra casi o 100% que necesitan as plantas para crecer. Así que unha boa ración de compost. Por iso sempre vos digo que é super importante ter composteira na horta ou na casa. E nunca é moito, o compost nunca é moito, porque sempre nos vai a facer falta para poder botarlle a terra onde teñamos plantado ou onde vayamos a plantar ou incluso onde vayamos a sementar. Así que o compost nunca é moito, hai que compostar. Ademais, aproveitamos todos os desfeitos que temos na horta e volvémoslle a devolver á terra, que é a súa legítima heredeira. Así que compost en abundancia. E ora vou a estender ben e a mezclalo ca terra que xa ten o bancal. Unha vez que lle aportín unha boa cantidad de compost ao chan este, non lle fai falta moito máis para plantar os tomates e os pimentos. Pero o que si lle fai falta é un aporte extra de calcio, porque vamos a prevenir a podredumbre apical. Cáscara de ovo simplemente moída. Un puñadiño en cada burato onde metamos cada planta chegalle suficiente para toda a vida da planta, porque a casca de ovo tarda en descompoñerse. Bueno, mesmo os microorganismos que hai na terra xa van a axudar a descompoñer, e a humedad tamén que hai vai a ir descompoñendo pouquiño a pouco. Entón vai a chegar para toda a vida da planta. Calcio, cáscaras de ovos, e sempre lle poño así a etiqueta para que non se me olvide que teñen calcio, pero tamén magnesio e potasio. Marco a distancia máis ou menos para que queden equidistantes e fago un buratiño. Nese buratiño, en cada buratiño, botolle así un pouquiño de... así, un puñadiño de casca de ovo de calcio, e nada, e a plantalo xa.
Agora os tomates hai nos que entutorar, hai moitas maneiras de facelo. Eu prefiero emparralos con canas e amarralos ben, porque senón o vento, cando estean xa grandes e teñen tanto peso, o vento vai nos avarear moito e pode romper. Entón eu prefiero poñer canas. Unha cana en cada planta. Listo. Eu puñolle 3 canas, unha arriba, outra así no medio e outra un poquinho máis para baixo, para despois ilos amarrándolle os brazos por lados. E agora vou amarrar. Dou aquí un nudo, así máis ou menos a 1 centímetro. Cruzo e aquí dou outro nudo. Apreto. É un nudo para que non se desfaga. Este nudo non se desata nunca jamás. E aquí nestas canas vou a plantar unhas xudías das que son altas. Entón vou a preparar o terreno. Como vedes aquí do ano pasado, pois nacen algunhas calabazas que non sei nin o que é, espinaca tetragonia, esta sí que a vou a aproveitar para poñela en outro lado. Nace un tomatiño do ano pasado, que aquí o ano pasado tuven tomates, así que vou no a limpar, compostar e plantar as xudías de ajadear, as xudías altas. Unha boa dosis de compost. E aquí xa non teño nada que medir, porque xa teño as canas, entón xa me teño que guiar polas canas para despois poder guiar as plantas por aquí arriba. Entón os buratos xa van a ir a carón das canas. E agora aquí neste cachiño vou plantar 3 berenjenas que teño aquí no meu plantón. Teño que radear tamén estes tomates para que engorden un pouco porque xa me van algo fora de tempo. Estes plantinos moi tarde, pero bueno, eu non teño presa, ao mellor hasta lles vai ben. E aquí vou a plantar os pepinillos. A min os pepinillos gustame tamén emparralos para que queden altos e así non se manchen ca terra.
E se queredes ter a vosa propia semente de cebolas, estamos tamén no tempo. Poñedes unha ceboliña así nunha pouca agua e nada, en 15 días botavos un montón de raíces. E estas agora plantámolas cando acabe o verán, pois en setiembro ou outubro, recollemos a semente para ter po ano que ven a nosa propia semente de cebolas. Escolledes as que máis vos gusten e poñedelas a grelar. Agora buscades así un sitiño onde non vos vayan a estorbar moito, porque van a botar na terra polo menos 6 ou 7 meses. E nada, plantámolas e deixámolas aquí tranquilamente. Así, cos gomos de fora. Esa tería casi todo listo e plantado, agora só queda coidalo, todo o que teño agora plantado vou no a regar, e despois vou a botar un pouquiño tamén de lixiviado de miñoca, para abonar un pouquiño. E nada máis, vou-vos a enseñar así un pouquiño por riba como teño a horta e como me quedou todo, e despois a vos irei enseñando os avances e como vou coidando as cousas. Por hoxe, nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.